chamo Vera, de quinto E. Voy a presentar a miña maqueta do sistema solar. O primeiro que voy a decir é que o meu sistema solar está reciclado. Por exemplo, o cinturón de Kuiper está feito con arroz. O cinturón das asteroides está feito con pedras. Os planetas están feitos con cocas e o sol está feito con papel e cola. O único que gastei diñeiro foi para que o sol brillara e para pintar tamén o sol. Ahora vamos a hablar das partes do sistema solar. O sistema solar está feito con o Sol, unha estrela xigante, planetas, Mercurio, Venus, Tierra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Plutón, que xa non o contan, cometas e satélites, como a Lúa. Ahora voy a dar algúns datos do sistema solar. Por exemplo, o Sol é unha masa amarilla de enerxía que alumbra todo o sistema solar. Mercurio é o planeta máis enano e máis próximo ao Sol. Venus xira en sentido contrario da maioría dos planetas. Terra, o único planeta que hai vida. Marte, chamado planeta rojo, prefieren llamarlo, que ten o volcán máis grande de todo o sistema solar. Júpiter. Vedes esta mancha que ten aquí? É unha tormenta que dura 400 anos. Saturno. É moi conocido por os seus anillos. Urano está de lado. Neptuno ten os ventos máis rápidos de todo o sistema solar. Ahora vamos a hablar da rotación e da traslación. Vamos a empezar coa traslación. A traslación é como se produce a primavera, verán, outono e inverno. Como se produce? É cando a Terra xira alrededor do Sol, que é un ano, que son 365 días. E a rotación é cando a Terra xira sobre sí mesma e dura un ano, que son 24 horas. E aquí termina a miña explicación do sistema solar.